mío. Sondes moi madrugadoras, así me gusta, non había moito máis que facer. Estades aí xa todas a esperar, Dios mío. Moi boa tarde, a ver, vamos a empezar a mirar a quen temos por aquí. Hola, que tal, Jorge? Eu sempre aquí estaré. Moitas gracias, Jorge. Que tal che vai? Que tal che vai? Que cansiño máis chulites? Que guai. Que tal a semana? Jorge, de onde eres? Que non sei xa se che preguntín. De onde eres? Hola, Lucy, que tal? Que tal, como estamos? Pois, aquí estuvo un día genial, 2 días geniales. Bueno, 2 ou 3, quentando o soliño. A min hasta me dou para ir dar un paseo á playa. De Betanzos. Eres de Betanzos, Jorge? Que guai, pois cando vai alá de paseo, eche de escribir. E así podémonos ver. Hola, Carla, que tal? Que tal, Carla? De Betanzos, de Betanzos. Boas tardes a toda a xentiña de polo mundo adiante. Moi boa tarde, querida xentiña. Di Pascual, e eu tamén o digo. Gracias, Pascual, por dicilo ti tamén. Desde Ribeira, moi boa tarde, Mar. Eu tamén de Ribeira, pero de outro lado. Sei que mañán vamos a ter mal tempo. Claro, a ver, é que estuvo tan mal tempo, tan malo, tan cativo, choveu tanto, que non había maneira de... Hola, Julia, hola, José. Espera, deixame saludar primeiro a xente que chegades así máis cedo. Victoria, hola, que tal, Victoria? José Manuel, ou José Miguel, non sei. Hola, dende Vigo. Hola, que tal? Boas, Nusca, dende Redondela. Que tal, Julia? Como vai por Redondela? Tamén tuvestedes así un tempiño tan chulo como o que tuvemos nós aquí. Aquí tuvemos un tempo nós moi chulo. Victoria desde a Coruña. No, pero estou en La Coruña. Entón, pois, cando vai á Coruña, avísoche para irmos comer un helado. Hola, dende Outes. Hola, Celia, que tal? Aquí ao ladiño, ao outro lado daqui, da ría de Noia, bueno, na esquina. Buenas tardes a todos desde Zurich. Carmen, desde moi lonxe, Creo que vas a ganar, Carmen? Hola, Nusco, hola a todos, aquí por Carballo, tamén está bo tempo. O que pasa que creo que vai a chover xa mañán. Hombre, María Souto, que tal? Desde a estrada, como está o tempiño pola estrada? Que conste que xa dis que chove mañán. É como vos iba a dicir, que hasta fixen un vídeo destapando os meus sementeiros, toda contenta, digo, ai, que ben, porque lle dei o soliño ás plantas. Bueno, que foi destapalos, porque, claro, as plantas faille falta calor. É que sin calor e sin humedad non medran. Quitinlle a manta térmica, bueno, quitinlle toda a parafernalia. Tiña os tomatiños así, non sei se tiría máis de 3 centímetros. Eu se cando os fun tapar outra vez, porque teño medo que a chuvia veña moi fría, volvínos a tapar. Pero se eran o doble, se eran así tomates. Como lle quentaron o sol unha semana máis, xa estaban para trasplantar. O que pasa que, pois non pudo ser. Me gusta, xa lle dei un bo fin ao río. Fun ao río. Foste ao río? A nada? Meter os pés na agua. Eso ten que estar frísimo. Un bico de xiado. ¿Cómo me envías el mensaje? Un bico de xiado, va tamén. Bico de xiado é unha marca de helados que está agora está agora de moda. Eu descubrina fai pouco, non sei se leva moito tempo no mercado, pero que conste que a min non me gustan, porque lle botan demasiado azucre, incluso aos que din que este non tiene azúcar ou é bajo en azúcar. Eu non son capaz de acabar ninguna terrina das pequeniñas. Para min ten demasiado azucre. Hola, que tal, Cris? Cristian, que tal? Hola. Cristian, Otero. Carmen, que non. A chuvia miércoles. Que non chove mañán, dis? Pois eu mirei o meu aquel do teléfono e puñíame a predición que xa era para mañán. Mañán, pasado mañán, non sei. Bueno, gracias por estes vídeos tan bonitos desta semana. Que guai! Pois esta semana non traballín moito, Non collín moito. A ver, traballín, o que pasa que non collín a cámara. O teléfono, é que xe algo que tamén me pregunta moitísima xente. Quen che edita os vídeos? Como os vai editar?
edito eu, ou pensades que teño un asesor de imagen que me edita os vídeos? Teño que editar eu, e gravo todo eu, co meu teléfono, con este teléfono, todo, gravo, edito, subo e fago os directos e todo, teño un teléfono multifuncións, que vale para todo. Aquí nevou esta mañán. De onde eres, María Rodríguez? Dios mío, onde nevou? Está nevando en España. Eu pensei que facía como unha ola de calor ou así. Como aquí está tan bo tempo. Desde Ferrol, dinos, Fina, desde Ferrol te sigo sempre. Muchas felicidades por todo lo que me ayudas. De nada, muchísimas gracias a ti por estar sempre aí, Fina. Sei que en Ferrol está de Semana Santa. Creo que é un das mellores posicións que hai. Que me enterín onte, que eu tampouco non é algo que vaya. Pero dixéronme que sí. Al hacer a mermelada de kiwi tal efeito que non sei canto azúcar lle hai de poñer. Como te chamas? A ver. Facer mermelada de kiwi. Queres saber que nunca a fixen, Julia? Bueno, a ver, eu non teño kiwis. Entón, pero mira, a mermelada vai a ter a cantidad de azúcar que a ti che vai a gustar. A mí non me gusta moito o azúcar. Para que unha mermelada teña o título de mermelada, que se lle poda chamar mermelada e non unha compota ou un dulce de fruta, para que sexa unha mermelada, a cantidad de azúcar ten que ser o 60% en relación co peso da fruta. Quero dicir, se de fruta é 1 kilo, xa isto nada, limpada, pelada e sin os osiños do dentro nin nada. A fruta limpa, se é 1 kilo, terían que ser 600 gramos de azúcar para ser mermelada, mínimo, Despois, bueno, se lle botamos moito máis, a facemos membrillos, pero a mí non me gusta tan dulce. A min non son capaz. Entón eu solo lle botar un 30, depende de que fruta, un pouco menos. E me imagino que o kiwi, como ten uns tonos moi ácidos, e ese tono como agrio tamén, pois me imagino que nunca a fixen, que ao mellor con un 20 ou un 30% a mí se me chegaría, porque me gusta a mermelada así ácida. Eu a que fago así máis ácida é a de alquequenje, que normalmente botolle tamén limón. Alquequenjes con limón. E os alquequenjes tamén teñen así eses tonos de acidez e agrio, non? Porque é un sabor moi parecido aos cítricos. Entón me imagino que será así. Vamos, ai, que tanta xente me escribeu. A ver, Jorge, en serio, que queres, pero como me envíes el mensaje? Non sei, Jorge, xa falaremos. Cando vai á Coruña. Primeiro, cando vai á Coruña, que non sei cando vou ir. Que eu non vivo cerca da Coruña. Despois xa veremos. Estes días fixen unha verme composteira, pero hai moitos mosquitos, é normal. Mosquitos, pero da fruta. É normal, dependendo do que lle botes para comer as miñocas. A fruta, cando está en descomposición ou está empezando a poñerse blandiña, demasiado madura, solta uns vapores, digamos, ao facer, porque respiran. As frutas é como se tuveran unha especie de respiración, que é o que fai que sigan madurando, non todas as frutas, a ver, que xa me estou liando. Hai frutas que se chaman climatéricas e outras que son non climatéricas. As climatéricas siguen facendo a respiración, ou sea, siguen madurando despois de quitalas do árbol. Pois masáns, peras, plátanos. E as non climatéricas, como as quites do árbol, pudren, ou sea, directamente pudren. E isto son, pois, as fresas, as uvas, bueno, as naranxas. Bueno, as naranxas non, a naranxa creo que sí que é climatérica. Non é. Entón, as que son climatéricas, ou sea, que maduran, siguen madurando despois de seren arrancadas do árbol, aínda que as arranques verdes, un tomate, arráncalo verde, deixalo aí e madura, é climatérico. O que fai é seguir como facendo unha respiración. Entón, eses vapores, digamos, que vai expulsando, atrae bichos. É normal, é moi normal. E cando a fruta xa está un pouquiño máis en descomposición,
atrae outro tipo de mosquitos, outro tipo de bichos. Sí que é normal. Como vai a pasar eso? Pois en canto esa fruta se descompoña un pouquiño máis, esa non lla se é atractivo para eses mosquitos. Como podes evitar ti que haxa tantos mosquitos na vermicomposteira? Bótalle agora unha temporada menos fruta. Bótalle, por exemplo, follas de lechuga ou un cogollo de lechuga que teñas ao mellor que teña moito tempo na nevera ou así que estea a punto de pudrir, porque a lechuga tamén pudre moi ben e as miñocas gustalle moito. E por riba, xusto por riba, por onde lle pola comida, colle un cartón castaño, Eu cando falo de cartóns, falo deses cartóns que non teñen química ninguna, non teñen tinta, non teñen plásticos, non teñen propaganda impresa, nin etiquetas con pegamentos, nin nada. Un cartón sin química, castaño, todo totalmente castaño. E arrújalo e mételo en un caldeiro con agua e déixalo aí hasta que se enchope. Aínda que sea, podelo deixar, non sei, unha hora ou dúas ou dun día para outro. Entonces, despois, colles ese cartón e poslle xusto encima a todas as miñocas, sin problema ningún, enriba de todo, tapando. Iso vai a evitar que moitos mosquitos veñan. E ás miñocas encántalles o cartón, as miñocas comen cartón, comen camisetas de algodón. Desaparecen por completo, chegan a comelo, porque realmente, de algodón, non vale licras nin cousas desas, de feito, a licra non a comen, comen solo o algodón, cando se vai descompoñendo, cómeno. E o cartón encántalles, pero porque o cartón non deixa de ser, madeira tratada, prensada e feita outra cousa, pero cómeno. E gustalles moito, ademais, porque apórtalles unha humedad que lle dá un benestar fantástico. Póñense todas aí a derriba e tal. Iso vai evitar que teñas mosquitos. Espero terche axudado. Mi madriña que mande mensajes, Dios mío. Gracias por la aclaración. De nada, Cris. Eso, Jorge. Para, que hai moita xente aquí que ten que escribir tamén e facer preguntas. Vale? Vamos allá. A ver, que xa non ves... Todo é Jorge. Tes que deixar de escribir tanto. A ver, hoxe fun á feira de Padrón, pero non había peramelón. Desde que vai indo detrás, desde que xa vi, ando detrás do árbol. Non é un árbol, María, non é un árbol, é un arbusto, é unha solanácea. Digamos que é moi parecido a unha planta de berenjena, pero non ten a estabilidade que ten o cañoto da planta de berenjena. A planta de berenjena naselle un cañoto así, rígido, que a final de temporada incluso é leñoso, bota, os frutos, as follas, as flores e tal. E digamos que a pera melón é a mesma planta, porque son da mesma familia, a patata, a pera melón, a berenjena, son solanáceas, é da mesma familia que... De feito, as flores son casi idénticas, son igualitas. O que pasa que o que é o tallo principal, o cañoto da pera melón, non ten rigidez, e en canto lle empezan a medrar os frutos na punta, o que fai é abaixarse e colga. Por iso eu recomendo, cando a plantedes, ou facerlle un surco alto, polo menos de 50 ou 60 centímetros de alto, e poñer como un plástico ou algo así, se son desde plásticos que eu non, ou unha malla ou algo así, para que non estean en contacto ca terra, porque a fruta senón van volar a vir comer os bichos, porque no verán ponse moi dulciña e está moi rica. Que colge. E senón, como as teño eu teño os bancales algúns moi altos, entón colga así, está sempre no aire a planta, os frutos no aire, entonces pois é bien mellor para a planta, pero non é un árbol, aviso, María, é tampouco é arbusto. A ver, na miña zona, porque aquí teño un clima moi atemperán, quero dicir que non, as temperaturas non fluctúan moito no inverno, non son temperaturas que no inverno faga heladas, a ver, que pode vir unha noite cativa, pero o normal é que no inverno non haga demasiadas heladas, nin no verán son calores extremos, porque eu vivo ao lado do mar, e ao vivir ao lado do mar as temperaturas son
máis estables, digamos, non fluctúan tanto. E aquí a planta de pera melón, na miña horta, quédame dun ano para outro. A ver, agora está fea, feucha. Ten 4 follas bailando ao tute e nada máis. Pero agora que empezou a vir un pouquiño caloriño, xa está recuperando. E agora xa se vai a encher toda de flores de follas e así. Entón, no inverno, se vos neva, tendela que meter dentro, desenterrala e poñela a resguardo, vale? A ver, Jorge, el último comentario, si quieres me voy de... ¿Cómo te vas a querer ir? Non te vayas. ¿Cómo te llamas en Instagram? No? Jorge, en Instagram e máis en Facebook chámome Nuska Chousa. Chousa como aquí no canal, e Nuska porque eu me chamo Nuska. Entón eu son Nuska Chousa, así que che espero por alá. Vese, así xa podíamos, xa che podo mandar o mensaje o día que vai á Coruña para comer un xeado de limón. Nuska, si che visito dasme para o kéfir. Home, eu non fago visitas á miña casa, esta casa é miña, é privada, quero dicir, non lle digo á xente, vinde á miña casa, que tal. Non sei de onde eres, eu kéfir non teño problema en dar cando teño, o sea, eu estou dando kéfir continuamente a xente de por aquí, de cerca, non lle vou a mandar a ninguén e tampouco invito a xente a vir á miña casa, como comprenderás. Para min son moita xente e iso non o vou a facer así, pero se eres de cerca e teño, que agora teño varias encargas e xa teño para un mes e pico polo menos, porque ten que un proceso de criado claro, necesita tempo, non? Para criarse. Entón, pois bueno, depende. De todos os xeitos, cantos tardan en brotar as sementes de caléndula? Brotar como para que sean plantas. A ver, o que é a sementiña debería de brotar, é que depende moito do calor que faga. Calquera tipo de semente necesita luz non directa e caloriño. O caloriño ten que ser estable, porque se unha plantiña está nascendo pois de caléndula, non sei, pero a mellor en menos dunha semana xa podes empezar a ver o brote. Pero se cando está así pequeniña lle fai unha noite de frío tremenda, esa planta pode morrer. E ti podes pensar, non me nasceu ninguna, debían de estar malas sementes. Non, ao mellor sí que che naceron, e resulta que neses 2 ou 3 días que empezou a brotar non a biches, caeulle unha noite de xiado ou de moito frío e morreron. Ou, que isto tamén lle pasa a moita xente, que cando planta, por exemplo, sanorias, as sanorias é unha pasada, debe de ter un olor desde lonxe increíble, e as lesmas e os caracoles deben de ter un olfato tremendo. Eu non sei canto alcanzan a cheirar de lonxe as babosas, pero o sea, ti plantas sanorias e aí, mira, o plantón de sanorias bueno, nas miñas suculentas, nos bancales de suculentas, é no único sitio no que podo usar ese granulado, non? Pero sempre en unhas tapiñas, resguardado, que non entre nunca en contacto co meu chan, tapado cunha tella ou cunha pedra, que se morre algún bicho que non coma ningún paxariño, porque senón envenenaríamos tamén paxariños. E as sanorias son tan apetecibles que ao mellor ti sementas sanorias e pensas que non che saliron, pero a sanoria, en canto empeza a salir, bota 2 folliñas, así, super pequeniñas, así, 2 folliñas, que as come unha babosa de un bocado, o sea, que fai e comeuche a sanoria esa morre, porque non volve a brotar. En unha noite é capaz de comerche todo o que sementastes, porque a sanoria é tan piquichiña cando sale que non se afarta. E se entra unha lesma así un pouquiño grande, cómechas todas. Entón, depende. E o dos cosmos tajetes que me preguntou, caléndulas. As caléndulas incluso nacen elas solas, porque mira, a caléndula bota a flor e en canto seca esa flor, volvese como a serrar, non? Cando se serra, fai o proceso de maduración das sementes, que son como en forma de C. Parecen como macarróns deses que son así en forma de C.
ela mesma a planta só os tira ao chan. Donde tes unha caléndula, normalmente se achenasen máis caléndulas para poder ir trasplantando. Se te fijas, tendo unha caléndula e tendolle húmedo o sitio debaixo, e que a terra estea soltiña, porque claro, se a terra está compacta e a semente cae aí, esa semente non germina así como así, pero se cae nunha terra que está así movida, sí que nace ela sola. Eu xa plantei zanorias, lechugas, batavia e acelgas e puxen as tellas. É que as tellas son mágicas. Si queres non usar químicos, nin venenos, nin nada. Outra cousa que mi má é que mira que puxen o vídeo esta semana, non? De como eu apaño os limacos da miña horta, como quito de todos os sitios os caracoles, as lesmas, as babosas, caramechas e todo eso. Non vou dicir moita xente, porque, claro, moita xente, canta xente é, pero máis de 20 personas, tanto aquí no canal, como en Instagram e como en Facebook, me viñeron co remedio da cerveza. Entón eu, vou lá aclarar, e delle dando a me gusta, que eu vexo aquí que son 100 personas, me imagino, porque eu vexo só un 10, porque o teléfono ao ter pequeno redúxeme todo e non vexo nada, pero son de 100, non sei cantos me gustas hai, pero darlle a me gusta non costa nada, nin a vos nin a min, o sea, non costa cartos, bueno, é esfuerzo, tampouco costa moito, entón darlle a me gusta para min é moi importante. Se estades aquí e queredes estar comigo, pois, idelle dando a me gusta. Eso, que o da cerveza. Vamos a ver, eu, si podo casalas igualmente, exactamente igual, sin botarlle nada, para que vou añadir outra cousa? Eso unha. Segundo, eu a cerveza prefiero bebela. Cando me presta, prefiero bebela. E non emplear cartos absurdos en poñerlle cerveza aos limacos, porque van a ir igual, a debaixo da tella van a ir igual. Terceiro punto, a cerveza dá moitísimo olor, e cando se vai como poñendo cativa, pachucha, mala, logo, non de estar aberta e así, desprende moitísimo cheiro, cheira moitísimo. E o que facedes é atraer os bichos todos que hai nas hortas hasta dos lados para viren á vosa cerveza, porque os estades chamando, porque resultalle super atractivo ese olor, entón vamos a ir. Repito, non vou a gastar cartos en algo que xa en por sí xa vai ben, o sea, ti pos unha tella xa está, porque os caracoles e os limacos, a ver, é imposible non telos na horta, imposible non, terías que usar venenos químicos de todo, para matar todo, pero matarías todo, de paso matarías todo o ecosistema da horta. Pero de xeito natural é normal que aba, é normal que unha lechuga dunha horta sin químicos teña as follas comidas, ou que un repolo non estea todo fermosísimo, que teña buratiños de comer os bichos. É normal, a mí non me importa, quero dicir, a mí é que eu vexo no mercado un repolo que ten as follas de fora, por exemplo, como estas dos bichos, e vexo ao lado outro igual, que está perfecto, eu collo que está furado, prefiero, porque sei que non ten nada, que non lle botaron nada, porque a verdura na horta, o sea, comen os bichos, se non a come ningún, por algo será, o sea, eu non compraría un repolo en perfecto estado. Outra cousa é que compres o olliño de repolo que normalmente quitan as follas de arredor, que suelen estar ou ben ou mal, e o ollo, sí, claro, que o ollo que non quero que teña bicho, porque se non teno hasta dentro, pero a parte de fora está guai. Ola, Nusca, non me sale o dedo do me gusta, pero non te preocupes, mañá doulle. Moi ben, María Juana, moi ben, benvida, por certo, que sempre andas por aquí tamén. A ver, a mí non me gusta a cerveza, se a queren que a vayan ao bar. Ola, eu tiña tellas, pero novas, e pouca bichería collía, pero agora ando a buscar tellas vellas. María, é moi importante que sean vellas. A ver, se non tes ningunha, dá igual.
valen as tellas novas, pero as tellas novas non se aguantan húmedas por abaixo, porque as tellas novas xa veñen con un barro diferente, só cosen diferente ou o que sea, veñen como máis compacto tamén, non? Para que sean máis duraderas. E teñen por arriba como unha capa que fai que lle resbale a chuvia, que realmente é po que se fixo, non? Para que non chova debaixo. Entón, esas tellas van a estar secas pola parte de abaixo. Se está seca pola parte de arriba, está seca pola parte de abaixo, non lle vai a ser agradable a eses bichos, que eles o que están buscando é que teñan humedad e que lle dea frío, abrigo. E eu, de feito, cando levanto a tella, cando levanto as tellas para estar buscando, o cachiño da tella debaixo está húmedo, porque o resto está seco. Por exemplo, estes días quentou o sol e estaba todo seco, menos debaixo das tellas, porque se aguanta húmedo. A pouquiña humedad, incluso das noites que fai aquí, e senón cando regamos á noite, que tamén mollamos a tella, fai un resguardo perfecto. Entón, ao mollar a tella, se é vella, empápase, humedécese toda como unha esponja e aguanta desa humedad moitísimo máis tempo, hasta o día seguinte, que unha tella nova, porque as tellas novas non van a estar húmedas, van a proporcionar unha sombra, eso sí, pero posiblemente escollan mellor a folla do repolo, porque vai a dar incluso máis frescura que a tella. Entón, a ver, ai, que pasou, Jorge? Dalle a los puntitos de la derecha y tal. Para que lle dé ao me gusta. Sí, bueno, igual, si non mañán. María Juana, non te preocupes. Yo uso para los caracoles rollos de cartón de papel de cocina e similares. Bueno, é unha traballeira. As tellas son pa sempre, A tella pola é super cómoda, quítala, tela ali, outro ano, son pa a vida. Eu dos cartóns non sei, pero non sei nin como é o sistema, nin como os usas. Pero me imagino que ao mollarse desfanse tes que estar a repoñer seguido. A tella é pa sempre. Eu poñolle ladrillos vellos e enchense os buracos. Si son caracoles, porque por iso explico eu no vídeo, dependendo se tes caracoles, o ladrillo é moito mellor, porque os caracoles encántanlles e non me dixas como son capaces a meterse algúns, que algúns son así e o furado do ladrillo tamén é así de grande. Eu non sei como fan para meter a cascal in dentro, pero eles entran e gustalles moito estar como apretadiños. De feito, nos ladrillos, cando collo o ladrillo, hai sitios nos que teño ladrillos e hai sitios nos que teño tellas, porque sei que non teño caracoles aí. Eu nos bancales é moi raro que teña un caracol, teño babosas, eso sí. Pero cando sacudes o ladrillo contra o chan así, polo así, cae unha chea deles, porque lles encanta estar aí metidos. Que me dicen si estoy enamorado, y yo le digo que sí. ¡Hombre, claro! ¡Vive el amor! Estamos todos enamorados. Buenas noches, Nieves desde Vigo. Hola, Nieves, ¿qué tal? Para que recomiendas el abono de cabra? Pois o abono de cabra como o de ovella, como o de conexo, sempre que non sea de granxa. Para todo tipo de cultivos, pero ollo, non botarlo nunca directo, o sea, acabou de cajar a cabra e xa lle vamos a botar as lechugas. Iso non se debería de facer con ningunha caca, con ningunha. Todo o abono que lle botemos que sexa estércol, o sea, caca de cabalo, de vaca, de ovella, de cabra, de cabusa, do que sexa, ten que estar madurado. Teño que sacar da corte ou do sitio onde a teñades ou así e deixalo ali, amontonado, un mes ou dous, ou dun ano para outro que non lle pasa mal ningún, porque se vai a lavar a parte de arriba, iso sí, vades a ver que só queda a palla, pero despois, cando movedes, a vos dades conta que dentro está perfecto, fai como se fora como un palleiro de palla. Os palleiros sempre se tuveron a intemperie, non? E consérvanse genial. Mollas a palla de arriba, resbala a agua, pero de dentro está en perfectas condicións. Pois isto é algo así parecido. Ojalá tivéramos en Granada el problema de los caracoles. Aquí nada máis que secar. Enténdoche perfectamente. Enténdoche, Cristina.
é un problema que non haga agua, que non chova, que, a ver, non sei, é que eu estou moi adaptada a este clima e adoro, gústame moitísimo, non sei se sería capaz de vivir no sur de España, cando vou de visita ou así, 2 ou 3 días é que hasta o nariz se seca, a respiración, a garganta, porque é que todo tan seco, sabes, e aquí vivimos continuamente con unha humedade relativa, que pode ser entre un 20 e un 30, a máis secana, un 20, 30, 50 ou un 80%. Que para min irme para baixo para o sur é complicado, Un besiño super fuerte, Nusquiña. Vico, Jorge. Hola, Nusca, hola, Noli, que tal? Vou plantar cebolas rojas. Cruzarei os dedos. Alá, por que, muller? Estamos no mes de plantar o cebolo, todo. Podes plantar cebolo rojo, blanco, o que queiras, porque estamos no tempo de plantar o cebolo. Aquí sempre se plantou entre finales de marzo e a primeira, en abril, todo abril, a ver, normalmente a primeira quincena de abril, porque nos regimos moito, estou dicindo aquí na miña zona, pola Semana Santa. É como típico ir a comprar o cebolo na Semana Santa para plantalo. Xa sexa na feira en San Marcos, en Noia, que eu moitas veces vou ali a collelo, ou en Padrón tamén. Entón, pois eso, que se compra o cebolo durante o mes de abril. Aquí plantase normalmente, abril é un bo mes para plantar cebolo, porque non quere moita agua, falle falta caloriño tamén. Entón, abril, como xa é o principio do caloriño, se supón, porque este ano non sei como vai a ser, pois eso. A ver, por que dis de cruzar os dedos, Mari Carmen? Por plantar cebolo rojo. O cebolo rojo dás igual que o outro, ti mira cando compres cebolo, cando compredes cebolo, este cebolo que ven, que xa está así grandísimo, podemos encher o ollo e dicir, ai, que grande é, xa levo ese que así xa está medio medrado, e así xa... Ao mellor non é moi novo, sabes, porque o cebolo ten aquel tempo para sementalo e depois o hai que trasplantar, hai que separar cada un de si. E tampouco non é moi bo a planta de cebolo, deste tamañiño cheguei ben tamén, a planta de cebolo normalmente abaixo xa se lle aprecia e xa se intúe como unha pequeniña forma de cebola, non? Se vai sendo máis blanquiño e aquí é como máis redondiño. Que esta parte de abaixo non teña unha pelota aí, que non sea xa unha ceboliña, porque se cebolo xa é moi vello, e ao mellor plántalo na terra e non vai arriba. O sea, vai a ir arriba, pero vai xa ter unhas cebolas así de pequenas. Quero dicir, o cebolo non, mirade que sea igual de arriba a abaixo, dereitiño, que se intúa a cebola, sí, pero bueno, que non, e canta máis raíxiña teña tamén, porque ao mellor, se non arrancan ben as persoas que o venden, quero dicir, estou falando do cebola granel, porque depois hai tamén ese de chupete, que é como a de Petit Suisse, non? Pois ese xa ben que a súa raíxiña completa, pero que se vende así como a granel, para arrancalo do sementeiro, hai xente que ten moito cuidado para arrancalo, porque sabe o que vende unha persona profesional, e metelle incluso a manqueira antes de tirar por el. Para que? Para que as raíces non... e queden todas na terra, entendes? Entón, se compras un pé de cebolo e non ten nada de raíces, iso é porque estaba nun terreno duro, e o que o arrancou para vender, tirou del e arrancoulle as raíces. Entón, iso tamén é unha cousiña a ter en conta. Fijadevos que teña unha boa raíz, porque esa persona, unha que o tuvo nunha terra boa, e outra que seguro que tuvo o coidado de que se non lle sale ben, incluso lle meten a manqueira para ablandar a terra e podelo quitar ben. E que máis? Cando plantedes o cebolo, a ver, a cebola vai sacando os fiiños eses do medio para fora, o sea, sale sempre polo medio, non? E as follas que van quedando de fora van sendo as máis vellas. Bueno, pois, desde abaixo, desde a cebola, hasta onde está o primeiro brotiño do medio, deixámoslle un cachiño así, como 5 centímetros ou menos, e cortámoslle. Eu as cebolas sempre as decapito,
tende cuidado por onde cortades, non cortedes o talliño máis tierno, digamos, o talliño do medio, se apartades así os fiños das cebolas, os lasos, vedes que no medio hai un lasiño que é tierno, que é verde clariño, sempre está tapadiño polas outras follas. Deixade o tapado, o sea, se está o rabechiño aquí, cortade por aquí. E sempre se cortan, porque collen mellor forza á hora de trasplantalas. En primeiro lugar, mostrarche a miña admiración por ser como eres. Ah, que guai, Joaquín, gracias. Que plantas aromáticas podía ter dentro da casa? Dentro da casa podes telas todas. Outra cousa é que teñas un sitio que lle dea ben o sol, porque as aromáticas normalmente, todas, a ver, unhas máis e outras menos, pero todas necesitan sol, claridad bastante e moita humedad. E normalmente desarrollan moita raíz tamén. Estou pensando en romeu, tomillo, albahaca, lavanda, prisel, cilantro. Desarrollan bastante raíz, o sea, que non as teñas nunha maceta moi pequeniña, sabes? Entón, ou nunha jardinera ou nunha maceta boa, se generoso. Eu xa sei que ao principio en unha maceta así da grande plantar só unha plantiña de prisel parece que nos doi, porque diste mimá que perda de espacio, pero despois esa planta de prisel pode chegar a ser do tamaño, cuidado, dunha roda dun coche. Non dun coche destes dun 4x4, pero, bueno, máis ou menos. Podes plantar todas. Vamos a ver, un semento cebolo para arrancar o medeso e vais levanto cunha forcada. Moi ben, Ángeles, moi ben, pero hai moita xente que non fai iso co cebolo, entonces podémolo lastimar. Luz, te falta humedad si tienes hormigas en la compostera. Non pasa nada por ter formigas na A ver, que pasou, Luz? Vólveme a preguntar, que me perdín a pregunta e non a encontro. Me encanta ir a Padrón cando vivía en Galicia. Louro, onde vives? Hortera ecológica. Encántame o teu nombre. La horteta. Horteta de huerta. Eu salín la hortera ecológica. Hortera ecológica. Me encanta. ¿Dónde vives ahora, Lau? Me interesa a mí tamén a solución para as hormigas en la compostera. Pero que problema teñen as formigas na composteira? Non teñen ningún problema, A ver, non sei cal era a pregunta. Aínda que vivo en un piso, entra bastante luz. Resido en Tomiño. Sabes que temos un microclima extraordinario. Pois, genial. Pois se che entra bastante luz, aromáticas podes plantar calquera, todas. Eu recomendoche todas. E ademais 3 ou 4 plantas de cada, porque é que aportan aroma. Tes a man para adobar os bistés, cando queiras adobar os bistés, cando queiras botar a comida, os guisos, as ensaladas. Como vou coller un pouquiño de cilantro, un pouquiño, unha albahaca, unha pouquiña para facer un pesto ou así, e tes todo a man. Entón, iso é maravilloso. E algunha flor tamén lle deberías de poñer ao lado, para aportar colorido. Sí. Buenas tardes, Nusca. Por que se me seca a ruda? Ai, eu cuxei. Non son capaz de que me quede dun ano para outro. A ruda. Pois non che sei dicir. Hai que ver como tes, non sei. Bueno, a ver, hola, vivo en Alicante e viví 20 años en Galicia. Carai! E agora vives en Alicante. Claro, o clima é un pouco diferente. En Alicante é algo máis diferente que aquí. Eu son de Verín, pero vivo en Gerona. Fai moitos anos. Bueno! Pero eres de Verín. E os caracoles na composteira tamén son bons. Boas tardes, Nusca, por que me saca a ruda? Manuela Bretal, me caches, pois non o sei. Vou ter que ir mirar cheo a horta a ver que é o que pasa, porque, claro, eu non son capaz de diagnosticar algo así sin saber nada, non me aportades ningún dato máis, porque me saca a ruda, eu que sei. É como se ao médico por teléfono lle preguntas por que me doi aquí? E non lle dis nin onde che doi, nin nada. É imposible. Non o sei. A ver.
Hai aquí un mensaje oculto que non sei polo que, pero bueno. Que opinas do abono de algas? Fixéchelo algunha vez de maneira caseira? Home, claro, eu vivo ao lado do mar. A ver, de toda a vida, agora deixouse de facer, porque hai cousas máis modernas, pero de toda a vida se foi ao Argaso á playa, para coller o argaso para lle botar ás leiras, aparte. O argaso, o sea, a materia toda da playa vai a aportar á nosa horta cousas que non teñen os demais residuos que fagamos de compost ou de vermicomposteira ou de lixiviados ou de purins. A ver, o do mar aportalle outras cousas que non existen. Entón, home, claro, eu boto a composteira, pudre, cheira que apesta, pudre, e se lle quedan aí os elementos todos na composteira. Pero non entendo agora porque dixíades o das formigas. O das formigas non é un problema. A ver, na composteira estou falando. E depende sempre do equilibrio. Sempre ten que haber un equilibrio de bichos. É imposible ter unha composteira e non querer que haxa bicho ningún. O sea, é unha parvada, porque ademais necesitamos bichos de todo tipo. Cantos máis bichos teña a composteira, moito máis rico vai a ser ese compost. Canta máis variedade, máis vida. O problema está no equilibrio. As formigas non teñen problema ningún na composteira, a non ser que sexa unha invasión destas formigas que son máis ben como a de alas, que pode haber millóns e millóns. Entón, pois, estaría ben quitar unhas poucas. Non todas, o sea, porque non podes botarlle nada á composteira para matar formigas, por Dios, eso non se pode facer. Matarías os demais bichos, entón de que vale a composteira? A composteira compóstase, o sea, descompónse a materia toda que lle botas, porque hai bichos que a van descompoñer. Bichos grandes, bichos medianos, bichos pequenos, microbichos e bichos de todo tipo, pero microscópicos incluso, hongos, bacterias e todo tipo, e todos son benvidos. Bueno, todos non, hai fungos que non poden estar na composteira. Por exemplo, cando lle cortas as ramas ao tomate porque che ten mildio, ou lle quitas a calabaza porque colleu o idio, non a botes á composteira, porque os hongos van a quedar aí e despois po ano seméntalos. Entón, iso non, pero bueno. Onde é o problema? Onde está o problema das formigas? Vexo máis problema, por exemplo, na vermicomposteira, porque as formigas poden comer miñocas. O sea, se teñen fame, as miñocas para elas son un atractivo, las devoran. Entón, non é un problema se ti tes a composteira e ves que van formigas que entran, que salen, e incluso furan a composteira, que as formigas cavan a galería, e se son destas composteiras como as que teño eu, que son de Formapan, de pan de jabota, de Purispan, furan, van adentro. Non pasa nada se o seu objetivo é entrar, comer e salir. Onde está o problema? O problema é que está en que lle guste á reina das formigas e que a trasladen para ali, e que a reina poña ovos na vermicomposteira. Aí sí que é un problema. Por que? Porque un formigueiro pode ser de 4.000 individuos. E imaginadevos 4.000 formigas comendo todos os días miñocas, bichocas, lombrices californianas, queda sin elas. Entón sí que se acaba o objetivo da vermicomposteira. Como acabar cas formigas nunha vermicomposteira de xeito totalmente natural? Este é un vídeo que teño pendiente de facer, pero, bueno, como outros tantos moitos que vos teño para facer. Tendes que deixar que un cítrico calquera, unha naranxa, un limón, un pomelo, unha lima, un mandarino, calquera cítrico, deixádelo á sombra, aí, olvidado da man ali, nunha esquina, hasta que colla moho. Non sabedes que os cítricos, cando se poñen pachuchos, collen unha capa de moho verde azulado, así oscuriño, así como gris, verde, tal, bueno. Pois ese moho non é que sexa
o antibiótico que nos dan a nós cando estamos pachuchos, pero sí que é un antibiótico e combate moitas bacterias. Entón, as formigas como traballan? No seu formigueiro crían un fungo que lles axuda a proliferar o formigueiro. Bueno, viven en simbiosis e necesitan ese hongo dentro do seu formigueiro para todo, para a súa actividade diaria, para os ovos, para criaren, para comeren, para se alimentaren e para todo. Entón, ti botas ese moho verde que se pode coller a naranxa unha vez que ten ese chisme verde, mételo na agua, sacudes e vaiche quedar na parte de arriba da agua. Iso podelo botar en un spray, podeslle botar o polvo así da naranxa así encima e poñer, ou sacudir a naranxa e pousarlle a xusto onde teñen a entrada do formigueiro. Que vai a pasar? Vai a pasar que as formigas, sin querer, van a andar por riba da naranxa, van a andar polo polvo e vaiselle a pegar o polvo todo pois polas patas, polo corpo, por todo, non? E van a entrar ao formigueiro, a salir, a entrar, a salir, e sin querer, van a botar ese antibiótico natural presente no moho dos cítricos, van a botar por todo o formigueiro. E entón o formigueiro vai a morrer o hongo ese, porque vai a ser atacado por o antibiótico. E as formigas non lle vai a pasar nada, non morren, pero entenden que aí non están ben, porque non poden vivir sin ese hongo. Entón, o que teñen que facer é marchar, collen as maletas e marchan para outro lado, porque entenden que ese sitio non é bo para elas. E o que fan é irse para o lado. E non se van a ir medio metro máis para ali, que as formigas son moi listiñas, que saben traballar moi ben. E o que fan é marchar, a ver, se tes unha horta grande, posiblemente daqui se che vayan para alá. Pero, bueno, volves a facer o mesmo proceso. Ese está. Vamos a ver que nos di Ángeles. Non sou capaz de ver como me pica isto, botiña jengibre aí a tope. Pica. Lucy. As miñas formigas están dentro do invernadero e non son capaz de desfacerme delas. Fan formigueiro nas raíces dos tomates, nin o cítrico, nin o cítrico. O cítrico non. O polvo verde. Eu de ti collería e faría o que che dixen, de metelo no caldeiro, sacudilo para que o polvo quede aí e botalo nun spray. E con ese spray todos os días, bótalo por ali. Non lle vai a facer mal nin ás ervas, nin aos tomates, nin a nada, nin a ti. E as formigas sí. O sea, llego a tiempo para saludar. Posiblemente sí, Alicia Fariña, posiblemente chejes. El hongo se llama Penicillium digitalum, que causa la enfermedad del hongo verde. ¿Ves? Moi ben, Pascual, pois muchísimas gracias, porque non me acordaba o nombre. Estaba aí roe, sabía que era penicilina, un antibiótico, bueno, pois eso, penicilina. Que bueno lo del antibiótico. É penicilina, non é o principio activo da nosa penicilina, pero sí que é un tipo de penicilina. Como nos dixo aquí o noso amigo, penicillinum, non sei que. Penicillinum digitantum. Bien, chegas a tempo para saludar, Alicia Fariña, as miñas formigas están dentro do invernadero. De verdad, fai eso, saberás como sí que as sacas de aí, aquí non é... Se o faz ben, non pode non funcionar, porque é algo que é así, non ten máis. Penicilina, hongos, se los papa e las hormigas se tienen que marchar. Non é inmediato, que ao mellor tardan 4 ou 5 días, ou 6, ou unha semana, ou o que sea, en irse, porque mentres elas non se dan conta que lle está morrendo e que hasta que pensen que esa terra non é un bo sitio para vivir, pode pasar, pero ti non teñas presa. Unha vez que botas o polvo ese na agua, podelo guardar, Home, non moito porque a agua pudre, a agua emposada pudre, o sea, máis dunha semana eu non o guardaría, faz outro, pero pon xa cítricos a pudrir. Unha preguntiña, a area do arenero dos gatos e os excrementos valen para o compost? Teño entendido que só dos animales herbívoros. Cal é o problema dos gatos? Que van a facer moito pis. E a area dos gatos vai a ter unha concentración de orina increíble. Eso
a parte de que vamos a pensar que o gato non está enfermo e que non esteamos facendo un atropello, unha barbaridade. Para botar merda de can ou de gato nunha composteira, primeiro hai no que degradar, o sea, é un proceso que no, os patógenos, os hongos, o sea, os microorganismos que hai nunha composteira non lle vai a dar tempo a desfacer todo iso, vai a quedar descomposto, pero con toda a porquería que ten. Entón, habería que primeiro degradala, o sea, que a coman outro tipo de bichos, xuntala en un sitio hasta que esa merda perda aspecto de merda e se convirta como en un polvo castaño, como se fora borralla do fogón, pero castaña. E despois poderías botar ao composteiro, sempre e cando o teu composteiro sexa para usar de un ano para outro, que lle dea tempo ben a descompoñerse. A min iso de facer compost en 2 meses eu non, na miña horta non o fago, nin o farei. Entón, o da caca dos animales, cuidado. Que máis? A ver, pero non hai construción solo terra, por iso me chama a atención que as toupas nin teñen entrada nin salida, pero non sei de que fala, lleguei tarde, pero lleguei. Rebeca, tamén eu cheguei tarde a este comentario e non me estou enterando do que me queren preguntar. A min pareceme moi complicado facer eso, non sei o que tampouco. Vou a facer tamén o das madeiras e os ladrillos para os calacoles. Eso sí que está genial. A madeira tes que intentar que estea húmeda, é unha pasada. É unha pasada o que se colle, O sea que con todas non vas a acabar, é imposible, pero sigo dicindo, para min un repolo con un furado non implica problema ningún. Quito o cacho que está mal e o resto como. Entón, tal. A ver, que recomendas para os topos? Gatos. É que os topos é complicado, porque os topos son capaces de acabar galerías por debaixo de muros que teñan unha cimentación de 1 metro de fondo. Eles é que é o seu traballo, non lle costa traballo ningún atravesar un muro que teña unha cimentación para baixo de 1 metro. Eles encontran objetivo, non poden seguir por aquí, van para baixo, xa encontrarán, é o que teñen que facer. É un problema porque levantan todo, é que deixan as plantas no aire e bueno, a parte do feo que fan sempre nos céspedes e así, non? Que queres ter todo ben e veñen os montóns así de terra, me caches na mar. E depois que perde o terreno perde a dereitura, non? Ti talo pisadiño, dereitiño e depois todos son covas. Vas andando e todos son covas. A ver, hai trampas para coller os topos que son sin facerlle daño. Eu teño algunha que son como uns tubos que teñen na entrada e na salida unhas portas que para dentro móvense, pero para fora non. Entón, unha vez que entrarían, pois quedanse aí e podelo levar pois para o monte ou así. Eu teño collidos algúns camán, topos, flipade. Porque, bueno, a mí non me dan repelús, nin medo, nin grima, nin nada. O sea, eu collo un topo e podo estar a acaricialo. Non me pasa igual con outros bichos, pero cos topos non teño problema ningún. E unha vez estaba na horta e vino, o sea, non vin o topo, vin que estaba acabando, porque pasín e dixo, eso non estaba fai 1 minuto. E vou puxime así moi caladiña, porque eles en canto sinten presión na terra ou vibracións de andar, quedan así quietos, entón xa nos ves. Pero se tes paciencia e te pos así, e vino, o sea, vin como iba, o sea, estaba así a terra e a terra íbase como levantando, sabes? Iba facendo así, e iba a unha velocidade que flipei, que eu pensei que acababa máis pouco a pouco, pero casi como andando, casi a esa velocidade estaba acabando, que din parva, e o terreno non era blandiño, precisamente. Home, tampouco era duro, pero, cuidado, bueno, pois que din flipada a velocidade a que fan o buraco. Entón, o que fixen foi, tiña un caldeiro, e puxeme así, preparíme para o ataque, nerviosísima, porque, se non me sala a primeira, xa nada collo. E puxeme así, acheguín as mans así, e xusto, iba facendo o burato así, non?
porque se vía a terra levantada así. Bueno, pois eu puse unha man así e outra así, aí por onde non pasara aínda, e fago ras! E collina que man, e collina que quedou a prova e mi madre que grande! Era unha pasada, era un bichaco así, gordo, me cago en todo. E nada, collino e puxeno no caldeiro e funo levar ao monte, que doume moita pena. Pero, bueno, despois tamén hai outro tipo de trampas porque eu con esa do tubo non caso nada, ni unha. Teño posto tamén así como botellas con furadiños para que entren e caian adentro da botella, collín unha vez non sei, bueno. Pero, pa min, a mellor maneira foi os gatos. Os gatos, aínda hai, que, a ver, eu sigo tendo toupeiras, pero non é aquilo que mi madriña que chegaba todos os días e dábame gana de chorar, porque dixo, mima, outra vez todo levantado, pero todo. E depois, claro, que a manqueira tiña que volver a asentar o terreno, porque senón tiña as lechugas, os repolos e todo no aire, porque eles estaba todo tan cavado, e todos os días. E agora teño toupeiras, pero pásame o mismo cos bichos da composteira. Na composteira ten que haber bichos para descompoñeren. E as toupeiras, pois, eso tamén, sigo tendo, pero se non é unha desgracia como era antes. Os gatos. Que pasa? Problema añadido, que os gatos tamén fan das súas, porque os gatos o que fan é usar a horta inteira como se fora un arenero. Entón, onde cabe estía, onde plantas repoliños, aí é onde van a escavar, para cagar e para mixar. Iso é un problema, porque vai a quedar aí esa caca e ese pis. Estábamos dicindo que o pis e a caca dos gatos non, sin degradar, non vale. Entón, pois nada, o que teño que facer agora é máis traballo. Donde fago o plantío novo, poño 2 canas, ou 4, bueno, unha a cada lado, e cubro cunha rede. Mentres o plantío non é grande, cando o plantío xa é grande, as lechugas medran, ocupan o seu sitio, os repolos, pois despois a destapo, porque depois os gatos xa non van. Se non teñen un sitio bonito de terra para ir a escarbar, despois xa non van, non lles mola. Entón, añadidos. E cos tubos collín moitos, pero despois costábame moito sacalos dali e depois levábamos ao monte no lado, pero penso que collín o mesmo varias veces. Volvíache para a horta e dije, esta muller volveu a levar de paseo para o monte. Volta para a horta. Estás moi contenta? A ver, por que está contenta Alicia? A ver, estou moi contenta porque en unos días tendré huerta. Que me dis? En serio, que pasou? Contanos. Compraches un terreniño e vas a ter... Jo, que guai! Chegache a tempo para facer o plantío deste ano? Que guai, Ali! Pois eu quero ver fotos, Por aquí non se poden mandar fotos, evidentemente, pero bueno, pódese... Espera que se me foi a pinza porque hai mensaje retirado dun tipo, bueno, me imagino xa, gracias por retiralo, que non sei quen foi, pero bueno, supoño que sería un baboso, unha babosa, un caramecho. Llego tarde desde Santiago. Tú a tus composteras les das la vuelta? Nunca. Tengo entendido que hai gente que lo hace. ¿Tú lo recomiendas? No. Depende. Todo sempre depende. Nin o que eu digo é a verdade absoluta, porque me falta información. Depende. Por que? Normalmente a xente composteira chámalle a un chisme que está cerrado, casi estanco, que é de plástico, e que lle dá o sol, e que... Bueno, para min iso... Eu non quero, para min non sería. O plástico non transpira, por moito furado que teña, non ten a transpiración. Entón, os materiales poden pudrir antes de descompoñarse. Entón, eso xa non sería bo. E a parte de abaixo da composteira, se é de plástico, hainas incluso que para recoller os lixiviados. Eu non sei para que é iso, pero eu non querería, desde logo. Entonces, o que é o material todo que lle metes adentro está en contacto con agua continuamente. Iso tampouco non é bo, iso non se descompón ben.
para min tampouco non é. Entón, as miñas composteiras sempre foron ao aire libre, á sombra, porque teñen que estar á sombra. E por que teñen que estar á sombra? Explícovos porque a maioría dos bichos que viven nunha composteira non poden vivir con exceso de calor, non poden vivir dándolles o sol directo e non poden vivir en cousa seca. Entón, para conseguir que o compost e o material todo que metemos na nosa composteira estea húmedo, frío e mollado, conseguímolo, eso, que non sexa un plástico, aire libre, e que estea á sombra. Entón, as miñas composteiras foron ao aire libre sempre, primeiro delimitadas como podía, cun madeira, cun un palé, cun unha esquina calquera tapado con un pouco cunha lona no inverno, e agora o que fixen foi as miñas composteiras son aros de pozo. Os aros que se utilizan para facer pozos, pois son 2 arillos de pozo. O que pasa que teño varias composteiras para poder ir utilizando unha, a esta non lle toco hasta dentro dun ano ou 2, incluso deixo que o compost estea aí descompoñéndose pouquiño a pouco, que eu non teño prisa. E mentres teño outro. As miñas composteiras, ao seren dese material que é como un cemento poroso, non teñen ese problema de estancar agua, non teñen o problema da aireación, porque ademais eu teño separado entre aro e aro e sempre ten ventilación. Eu sempre procuro, cando boto algo moi compacto, por exemplo, corto a herba, é moita para as galiñas, bueno, pois collo, boto á composteira. Iso fai moi compacto, porque iso en canto empeza a ferver, que colle unhas temperaturas altísimas, en canto empeza a ferver fai unha capa así de gorda. Entón, cando boto unha capa así de gorda, o que procuro é botarlle tamén ramas. Ramas, non sei, poden ser os cañotos dos coleiros, ou cando podo calquera cousa, os árboles, os frutales ou así, e voulle poñendo ramas. E as ramas que fan? Fan que a composteira non se compacte, que o material estea sempre opado, holgado, e que haxa aireación suficiente entre unha cousa e outra. Por iso, hai que dar a volta á composteira, depende. Eu non lle dou nunca, porque os meus non o necesitan. A parte, o meu está en contacto directo co suelo, co chan, o sea, a parte de abaixo non é estanca. Entón, pois, depende, sempre todo depende. Así, a ver que nos di Rebeca. A ver se eu lle pido un anaco a un veciño ao lado de onde vivo, xa que é nun piso. Non podo, gústame tanto a horta. Rebeca, pois pídelle un cachiño, home, porque se non a traballa, ao mellor non lle importa, aínda que lle teñas que dar como un alquiler ou así, pero un cachiño pequeno, non sei, 6 metros cuadrados, xa che dá de sobra para estar a remexer, e se ao lado de onde vives, estaría genial, e gustaríame sabelo se xa deixa. Así que aquí non se pode mandar fotos nin nada, pero se me buscades en Facebook ou Instagram ou así, poderíadesme mandar, que a mí gústame ver os vosos proxectos tamén, non? Monse Otero é como un grilo grande que ten as patas de diante parecidas ás dos topos, un grillo topo, estades falando, non? Parecido, e que usan para facer galerías, comen todo tipo de raíces. Comen raíces, Luís, e bueno, demais personas, que e máis comen a planta, quero dicir, chamase grillo topo, é un pedazo bicharraco de uns 10 centímetros ou 15, grande, e é verdad o que di Luís, as dúas patas de diante ten dúas patas carnosas, ademais, o sea, o seu corpo é como dunha cucaracha, o sea, é moi parecido a unha cucaracha, ten a parte do cu, o do abdomen e a cabeza, e ten as patas outras normales como unha cucaracha, ou, bueno, parecido a un grillo, pero é castaño, é castaño con rayiñas castañas máis oscuras, castaño clariño. E as dúas patiñas de adiante tenas postas así, son iguales que as do topo, ten razón Luís, igualitas, e con elas fai uns buratiños así deste tamaño, máis ou menos. Así, como dunha moneda de 2 euros, ou un pouquiño máis, dependendo de como sea o bicho, claro. E eses chamanlle grillo topo, ou alacrán ceboleiro, alacrán cebollero, chamanlle tamén, porque non lle fai ascos a nada.
É como che entra na horta, cando plantas o cebolo, come os puerros, non come, dá baixo para arriba, por exemplo. Pero ti tes o puerro así plantado, e chega ás raíces e comelle raíces, porque lle gustan. Pero se eso sale para fora, empeza a comer o que é o tallo da parte da fora do puerro. O sea, ves ao día seguinte está roto, tronzado, tumbado no chan, e todo roidiño. Alacrán ceboleiro ou grillo topo. Eso. Si es de cama caliente es aconsejable airearla porque si no la degradación no es aeronóbica, non é aeróbica. Bueno, con presencia de aire, é o que quere dicir Pascual. Por iso vos digo eu que cando é algo como o césped recién cortado, que vai a ser moi quente, eu poñolle ramiñas. Como é un grillo topo, só explicamos, yo no le echaría caca de perro ni de gato. La orina de gato puede causar una enfermedad. Me da asco que men los sembrados. Xa, tamén a min. Aparte de que moita concentración de orina, a orina ten moito nitrógeno, pode matar as plantas por exceso de nitrógeno. Así que tampouco non é moi bo. Hola, llego tarde desde Santiago. A tus composteras les das la vuelta? No, bueno, iso só falamos. Este mensaje se ha retenido hasta que se revise. Pois non sei que ten de malo o mensaje, o sea, que é bo botarlle ao grillo topo. Non teño ni idea, non sei como se combate, por qué? Porque eu non o teño, nunca o tuve, sei como é, porque o teño visto en leiras de outra xente, conoso, sei como é, pero eu non o teño na horta. Se o tuvera na horta, pois investigaría para desfacerme del, porque bueno, pero cuidado. Teñen orificio Nusca, pero o grillo topo acabas de dicir que ten orificio de entrada e salida. Pero no meu caso non teñen orificio, por iso preguntaba. Pero é que depende, María José, porque se teñen bastante comida debaixo da terra é como un topo, e onde mellor se encontra é debaixo da terra, vive aí. Pero se lle apetece salir, sale para comer. Para outra cousa non sale, para dar un paseo pola noite non sale. E entón, se sale para comer, o burato queda aí. Por iso o podes ver. É un buratiño que xa se ve perfectamente, apenas ten terra arredor, é característico. Entón, claro, se non sale para fora, non ten orificio de salida, nin de entrada, pero se sale a comer, o furado queda aí. Si, Alicia, contentísimas, eu fixeno e non deu resultado. O que? O Loli, dices lo del cable del cobre. Para un grillo topo? Non me creo. Que bichos me pudo comer los tapetes? Non, me imagino que queres dicir tajetes, vale. Os tajetes, cuidado, porque é unha cousa que lles encanta, non sei por qué, pero encántalles as lesmas e os caracoles. Quero dicir, eu teño tido sementeiro, mima moitísimos, porque claro, é unha semente tamén tan pequeniña que sementes así, caiche toda ali e nacen todos, porque nacen todos. Ao día seguinte, ni un, só os cañotiños así rojos, sabes, que os tajetes teñen, cando empezan a salir, teñen o cañotiño como morado, ou rojo ou así, non? Só os cañotos. E dixo, pois debeu chiselo algún caracol. Poñerlle as trampas e collelos, pero a centos. Gustalle moito, debe de ter un aroma que lles encanta. Estou casi segurísima de que quen che comeu os tajetes foi unha lesma ou un caracol. Dios mío, eu nunca vin ese bicho. Lola, pois mira, agora cando acabemos o directo, agora non te marches, bueno, xa me teño que ir eu tamén, pero cando acabemos agora o directo, vaite a San Google e pon alacrán cebollero. Ou, bueno, se non te acorda, pos grillo topo. Vas a ver, vas flipar cas patiñas que ten, así, carnosiñas, gordiñas, igual que as dun topo. É unha cucaracha con patas de topo.
terrible, feo, é como un alien, é como un experimento raro, Dios mío. Eh, no, mentira, nada mentira. O que? Non me entero. Dios mío, eu nunca vin ese bicho. Hola a todos, hola José Luís. Chegaches a hora que temos que marchar. Puse no arredor tamén pinchando o tronco do tomate e evitei o mildio. O que co cable de cobre enrollándose. Eu nunca probín, pero non me convence. Pásame o mismo que coller os caracoles con cerveza. Nusquiña, yo no tengo huerto, vivo en piso. No tengo huertas, vivo en piso. Solo tengo plantas y suculentas. Anda, como yo. En mi azotea, por eso no pregunto mucho. Pero tienes que preguntar. Mira, non sei pronunciar o teu nombre. Jeshargen. Ai, que difícil é de pronunciar. Mordín a lengua. Preguntar, sempre se pode preguntar, porque a ver, eu a xente que me di é que eu, claro, non teño horta, non miro os teus vídeos porque non teño horta. A ver, eu tampouco nunca vou ter un lobo e máis miro os documentales da dúas, que me gusta saber como pare unha ballena, e máis gustame ver como as hienas se xuntan en camada de noite para ir a roubar a leona. Eu que sei, o saber non ocupa lugar e non tes por que ter unha horta para saber cousas, non? É cultura general. Non se sabe se nun futuro che pode facer falta, sabes? E que máis? Bueno, graciñas, me vou a duchar, pero te escucho, non me escuchas porque se me teño que marchar. Eres María, moito millor María que Jeshargen, porque non son capaz de pronuncialo. Antes de marchar, darlle a like. Por favor, antes de marchar, facedelle caso a Rebeca, que é a miña secretaria profesional. Dadelle a like, por favor, que non vos tosta nadiña, non vos van a cobrar nada. E a min vai me favorecer moitísimo para o meu vídeo, para o meu directo. É así. E nada máis. Esta semana, unha cousa, mañán voume ao Quen Andai, vou traballar á Televisión de Galicia. O programa empeza ás 4 menos cuarto, creo, ou menos 10. E vou levar unha sorpresa. Bueno, sempre levo sorpresas á Televisión de Galicia, pero vai a vir comigo. Chan. Vou levar comigo a miña axudanta preferida, que a tendes visto en algúns vídeos que fago con ela. A devoradora de fresas. Sabedes quen é? A miña devoradora máis grande de fresas. No, a miña mami no. Que va, a miña mami non me quer vir. E mira que yo digo, mamá, cando queiras, mira que me din tamén ali, traina cando queiras e tal. Pero ela dime, vai ti, miña filla, xa che vexo eu desde a casa. Entón, a quen... Hola, moi boas tardes espera, aquí José Luís, un saludo desde Buenos Aires. Moi boa tarde, José Luís. Xa nos íbamos a marchar, pero bueno, Marcia desde Portugal. Hola, que tal? Moi boa tarde desde Galicia, pueblos hermanos. Encantada. Sí, a nena. Vou levar a niña. Moi ben, Celi. Moi ben, sí, vou levar a niña comigo. Vamos a ir facer unha cousa as dúas xuntas. Cha. Así que a niña mañán vai a estar na tele comigo. Eso unha. E outra, esta semana, non sei que día o poñerei cando acabe de editalo, fixen un vídeo, porque eu xa sei que teño un vídeo de... abonos caseiros de aproveitamento, non? De aproveitamento que se poden usar para fertilizar a nosa terra. Pero faixe un vídeo moi largo e hai moitas preguntas que surden sempre. Entón, o que estou facendo é separar por cachos ese vídeo, digamos, facendo como outros vídeos máis específicos, explicando moito mellor como usar cada unha das cousas. Cal foi o que fixen, Sersa? Non me acordo. O café? Non, bueno, non sei. Esta semana fixen o da casca de ovo para utilizala ben na horta, que non vale de calquera maneira. Se sabedes que o calcio é moi necesario nas plantas, a casca de ovo é casi o 100% calcio, pero non vale de nada botarlo así tal cual. Entón, esta semana
se me dá tempo a acabar de editar o vídeo o jueves, se non, pois o viernes poñereino. Iso. Xa non sei o que estaba dicindo, que esta semana tendes vídeo sobre como facer ca casca de ovo para utilizalo como fertilizante. Grillo talpa. Pensa en Google, ven así, grillo talpa. Bueno, outra cousa, o martes vanme tamén a facer unha entrevista na Radio Gallega. Así que eu poñereivos todo, o sea, aquí no canal poñerei o programa, o quen anda aí, e se non, pois podedelo ver en diferido, porque o programa sube os seus programas todos para poder velos. Pero, bueno, eu recortarei e poñerei o cachiño cando a poñan, poñereino tamén aquí no meu canal. E a entrevista de radio, pois tamén a poñerei por aquí, cando... É en directo tamén, o sea, todo en directo. Estou aquí hoxe en directo. Mañán, no quen anda aí, en directo. E na Radio Gallega, mañán tamén, en directo. Que vou a ir ao estudio ali a facer. Nada máis. Esta semana o do vídeo da casca de ovo, nada máis. Que pasedes unha boa fin de semana, bueno, unha fin de semana non, unha Semana Santa. As persoas que esteades de vacacións, pasadio genial. As que vaiades dar un rule por aí, pasadio genial. E as que quedemos na casa traballando e coidando dos semilleiros, pois tamén o vamos a pasar genial. Nada máis. Charo, chegaches tarde. Me reí mucho cando te disfrazaste. Pois hai non de facer máis veces. Moi boa noite, moitísimas gracias por estares aí comigo unha hora completa. Bueno, completa ao mellor non, porque algúns van, outros veñen e tal, pero moitísimas gracias. E nada, vémonos polas redes sociales. Coidádevos, portádevos ben,